Falo desde Montró de Oleiros, a Coruña, un 14 de abril do ano 2020, en plena pandemia da COVID-19, en momentos difíciles. Precisamente por eso, pois os amigos da feira me piden que grave este vídeo. E o vídeo vai un personaxe singular, Alexander von Humboldt, unha figura universal da ciencia e da cultura mundial. Viviu casi 90 anos e por eso a súa biografía se pode tratar estudiando 3 tramos de 30 anos cada un deles, porque ademais coinciden bastante ben casi con as principales actividades que desenvolveu. Alexander von Humboldt nace en 1769 en Berlín, concretamente no castelo de Tegel. Chámase castelo, a mí me lembra máis ben un pazo galego. Está situado hoxe na propia trama urbana de Berlín. Cando el nace estaba como uns kilómetros do centro. Hoxe a súa tomba está precisamente no extremo do xardín, que ali se encontra. Ben, nace no seo dunha familia privilexiada. O seu pai era tesoureiro real, a nai procedía dunha rica saga de hugonotes franceses que fuxiran da persecución católica en Francia, e os pais deciden que desde moi neno, tanto el como o seu irmán Wilhelm, sexan educados por tutores particulares. Posteriormente establece un contacto que eu coido significativo, que é ca comunidade xudía berlinesa. Pensemos que os xudeos tiveran unha situación, como moitos países europeos, de clara discriminación, pero naquel período estaban acadando unha certa regularización, non? Na sociedade alemana. Eran os xudíos emancipados. Humboldt establece contacto coa familia Mendelssohn, que hoxe nos sona polo músico, pero que realmente era un grupo familiar moi importante, con relevantes figuras, non só no tema artístico, sino que, de feito, no ámbito financiero, os Mendelssohn chegaron a poseer o banco máis importante da Alemania, que foi incautado na época de Hitler, por o nazismo. Os Mendelssohn estableceu unha relación moi íntima, no seu momento pois chegaron a apoiar financieramente e mesmo nos últimos anos da súa vida o acompañaron cando morreu o seu irmán Wilhelm. Outro contacto importante é o que realiza con Marcus Hertz e da súa muller Henriette Delemos. Marcus era un alumno de Immanuel Kant e formado en ciencias. Henriette era unha persona con unha grande cultura, unha das poucas mulleres cas cuales Alexander tuvo unha certa e íntima relación. E estes dous tiñan unha tertulia en Berlín onde acudían persoas interesadas polo coñecimento naquel momento, non? Os irmáns Humboldt participaron dese mundo. Por certo, Henriette probablemente procede dunha familia galega, unha familia que viviría no Val de Lemos e que fuxiu cara a Portugal pola persecución católica e posteriormente de Portugal pasou a Hamburgo e dali a Berlín. Despois Humboldt acude á Universidade de Frankfurt am Oder, o sea, sobre o río Oder. Ali estudia ciencias e filosofía e pouco despois a outra máis importante, que é a Universidade de Gotinga, onde ten relevantes profesores e ademais coñece a un personaxe trascendente na súa vida, George Forster. George Forster é un home novo, moi vital, coñecido porque participara na segunda expedición do capitán Cook, James Cook, moi soada na época, e este home ademais tiña un gran compromiso cos cambios que estaban a operar en Europa, que non esquezamos que xustamente en ese ano 1789 do encontro con Humboldt acababa de ter lugar a Revolución Francesa. Pois estes dous mozos realizan en 1790 unha viaxe por varios países. George Forster é un dos creadores da moderna literatura de viaxes, e acuden a
Bélxica, a Francia revolucionaria e mesmo Inglaterra. Están en Londres e cara ao norte se trasladan a Birmingham, Soho e Derby. Ben, volve Alexander e os requerimentos familiares fan que pretenda buscar un futuro profesional. Entón acude á Academia de Minas de Freiberg, que está dirixida polo importante xeólogo Bernard. Ali vai sair como un enxeñeiro en minas, como inspector en minas, auxiliar primeiro e logo definitivo do distrito de Franconia, e xa ten unha profesión establecida. Tamén vai a estar unha temporada na cidade de Weimar, co seu irmán, unha cidade importante porque na Alemania da época é como a capital cultural, que ten moi preto a Universidade de Jena, e ali residen personalidades tan relevantes como Goethe. A Goethe o vai coñecer, Humboldt, vai ter unha relación moi importante, influe bastante nas súas ideas e mantén o contacto, de feito dedicaría un libro. Acompañado de todo este proceso formativo, o Alexander realiza toda unha serie de experiencias, entre as que salientan aquelas que teñen que ver co estudio da electricidade animal. É dicir, ele aplica o que naquele momento se coñecía como galvanismo, por Galvani, a toda unha serie de seres vivos, tentando de identificar e recoñecer ese tipo de fenómenos. Non se sabía aínda o que era a electricidade, e Humboldt tiña moito interese en coñecer ese fluido. Publica un libro que de feito se traduciu ao español. En 1796, concretamente en novembro, ten lugar un feito realmente trascendente na vida de Alexander. Morre a súa nai e, a parte da lóxica dor que provoca esa morte, pois tamén supón un par de cousas. Unha delas, que deixa de ter unhas ovellas familiares, é dicir, non se sinte xa tan condicionado ao desenvolvemento dunha determinada profesión, e ademais goza dos recursos económicos importantes, é dicir, a herdanza lle vai permitir dispoñer dunha certa fortuna persoal. E, polo tanto, é un momento no que Alexander, que tiña desde novo e, sobre todo, reforzado pola influencia de Foster a idea de realizar unha expedición a algún país lonxano, pois pensa que é o momento xa para lanzarse a aventura. Vai cara a París, ali establece unha serie de contactos, hai uns plans que non frutifican, coñece a Aimé Bonpland, que o acompañaría despois na súa expedición americana, e, bueno, en un momento determinado deciden pasar ambos os dous a cara a España para dali transitar a África. Ten a fortuna de que en España establece unha serie de contactos que lle van facilitar o que sería a expedición científica a América. En primeiro lugar, coñece a Philip Forel, que é o representante de Saxonia na corte española, que lle permite o acceso a Mariano Urquijo, o primer ministro español, que se mostra moi proclive ao proxecto de Humboldt e que vai ser decisivo como apoio para que o rei Carlos IV pois acepte concederlle un acceso cara ás colonias americanas. Pois nos pode resultar extraño pensar que pudera haber algún tipo de atranco para este tipo de viaxe, pero naquela época eso era o habitual, non se consentía que un súbdito de outro tipo de coroa poder acceder e ter coñecemento e información sobre o territorio dunha determinada soberanía. Ben, aparte dese contacto con Forel, Humboldt consigo o apoio da comunidade científica local, de Madrid. Non é moi amplia, pero sí ten unha certa potencia, ten un crecente protagonismo e, ademais, lle vai a facilitar bastante información sobre os coñecimentos con relación a América. Humboldt e algúns dos seus, da xente que ten escrito sobre el, sempre se presenta como un descubridor científico de América, e realmente o foi, en grande medida, pero nunca debemos de esquecer as facilidades que lle deu a coroa española e a moita información e medios que recibiu por parte da comunidade científica española. Ben,
En ese momento, polo tanto, Humboldt consigue un pasaporte especial, primeiro en marzo, pero logo definitivo moi xeneroso o 7 de maio, asinado polo propio Mariano Urquijo, e moi xeneroso porque realmente lle dice ás autoridades españolas en América que lle permitan realizar todo tipo de observacións, que lle den calquera facilidade que el solicite e que mesmo colaboren con el, non? E además a cambio prácticamente non se lle exixe nada e de feito as coleccións que remitiu aos museos e gabinetes españoles foron mínimas, non? É o momento da marcha, en principio pensaba marchar por Cádiz, pero está España en guerra con Inglaterra, entón o porto gaditano se encontraba bloqueado. Cal é a alternativa? A alternativa vai ser a saída polo porto coruñés, xa que a Coruña desde 1764 mantiña comunicación marítima con América mediante os correos marítimos, non? Entón, efectivamente, con bon plan, se trasladan nunha carruaxe, son 13 días, desde Madrid ata Coruña, chegan o 25 de maio de 1799, se acuden á fonda coñecida con el Café del León de Oro, a actual Rúa Real, e inmediatamente van ao Suíz de Arribadas para facer as xestións correspondientes para o seu pasaporte. Humboldt casi sempre que se trasladaba a algún lugar tiña previamente algún tipo de contacto relevante que lle servía de introducción e para moverse. No caso da Coruña ese contacto sí que era especial, porque se trataba de Rafael Clavijo e Socas. Era ni máis ni menos co director dos correos marítimos e o responsable dos enxeñeiros navais de Ferrol. Entón, esta persona lle vai facilitar todo tipo de actividades e xestións. Humboldt é unha persona que sempre ten un perfil hiperactivo, nunca está moi acougado, e de feito, este sería un tema para falar con máis vagar, na Coruña acontece eso, non? O sea, os 11 días que pasa aquí non para, se dedica a observar seres naturais, a recollelos, visita a Torre de Hércules, recén reconstruída por Eusachio Giannini, pero tamén realiza medicións, remata e envía 43 cartas, manda para Alemania o seu testamento literario e ata realiza unha travesía a Ferrol, unha travesía marítima, porque, claro, Ferrol naquele momento é o centro científico e industrial máis importante de Galicia, ali hai un observatorio astronómico, hai matemáticos, está a Academia de Guerra Mariñas e Humboldt acude a esa visita. Está impaciente, está movéndose entre dúas sensacións complementarias e casi antagónicas, por unha banda de esperanza, porque sabe que realmente o que vai iniciar esa expedición americana é unha oportunidade única para él, pero tamén ao mesmo tempo se move con unha fonda preocupación. Unha preocupación justificada porque, en primer lugar, os buques ingleses poden en calquer momento bloquear a saída da cidade ou atacar calquera barco que saia. En segundo lugar, o barco depende dos ventos favorables que nunca se pode saber con exactitude que se van a suceder. E en terceiro lugar, Humboldt é consciente de que o seu apoio político, Mariano Urquijo, pode en calquer momento deixar de ter o poder, non? Por todo eso se encontra o que podíamos dicir unha situación de auténtica estado a borde dun ataque de nervios, non? Neses días, prevendose a saída, o que fai é trasladar cara ao barco o seu arsenal de instrumentos, e lle chamo arsenal porque realmente os instrumentos científicos que leva a cara a América constituyen un auténtico arsenal, é dicir, están aí son uns 30 e tantos, que miden como 27 magnitudes distintas. Os instrumentos son dos millores do momento, realmente unha colección magnífica que sitúan perfectamente un obxectivo claro de Humboldt, non? Que
realizar, como diríamos hoxe, un auténtico escaneado, non, da natureza americana, como de feito levou a cabo. E eses instrumentos están instalados xa no barco. Que barco? Pois presentémolo, non? O barco é Pifarro, unha fragata das que cubre a liña entre Coruña e América, que está ao mando do capitán Juan Manuel de las Cajigas, non Casigal, nin Cajigas, é un capitán de orixe vasca, residente na Coruña, que, como casi todos os capitáns dos correos marítimos da época, que vivían na cidade, non? Por fin, o día 5 de xuño, que por certo ese día conmemora o Día Mundial do Medio Ambiente, por outras circunstancias, non? É unha coincidencia. Pois Humboldt pode sair cara a América, é dicir, serán as circunstancias para que ás 2 da tarde el Pifarro encare alta mar e poda sair, previo paso por Tenerife, e chegar a Cumaná, a Venezuela. Desta forma, acabo o primeiro tramo temporal da súa vida, non? Os seus 30 primeiros anos. E pasamos ao segundo, que corresponde desde 1799 a 1829. Claro, lógicamente, o principal protagonismo dese segundo tramo ten que ver con a expedición americana. Unha expedición de 5 anos, hasta 1804, na que vai percorrer diversos países das posesións españolas en América, os que actualmente son, pois, Perú, Venezuela, Colombia, tamén Cuba, e que rematan logo México, por suposto, e que rematan despois ca visita aos Estados Unidos de América, donde coñece a Thomas Jefferson, non? O seu presidente. Volve a Burdeos en 1804. Que fai neses 5 anos? Bueno, pois realmente, con todo ese arsenal de instrumentos, como digo, pois mide todo. Realiza observacións astronómicas, fai mapas cartográficos, estudia a distribución das plantas, mide altitudes, sube a altitude máis grande naquel momento considerado o planeta, o Chimborazo, recolle especies animais, vegetais, toma distintas anotacións, etc. Recibe moita información tamén das élites crioulas locais, non? Das élites crioulas científicas que colaboran estreitamente con el. Humboldt tiña un objetivo científico xeral cando vai para América, que ten moito que ver ca súa formación alemana, non? Que é a observación e coñecemento da armonía xeral da natureza e de como as distintas forzas naturais actúan, non? Pero logo despois había outros objetivos específicos, como o coñecemento da inclinación dos estratos, el que era un enxeñeiro de minas, non? Bueno, inspector de minas. E despois tamén outras como o estudo da electricidade animal, que é un tema que, como falamos, viña de antes, e outros específicos. Ben, todo isto vai significar que cando volve de América se traslada a París, e se reside ali é basicamente porque París é a capital científica do mundo, e ali se pode encontrar con colegas que lle poden facilitar e complementar o coñecemento de todo o que ele estudiou e recoñeceu en América. Ese vai ser o seu labor os próximos anos. É dicir, os próximos anos se dedica a estudiar o material recolectado en América e publica os resultados en 29 volumes. Tamén participa na vida social parisina, da que goza intensamente. Por iso, cando en 1827 recibe a chamada das autoridades prusianas para que volva, porque xa non ten justificación para a estadía francesa, pois non o fai con moito gusto, pero non ten outro remedio. Aparte, hai outro elemento que tamén o condiciona, e é que os cartos de herdanza familiar xa están esgotados ca viaxe e cas publicacións. Por lo tanto, en 1827 se inicia un terceiro período na súa vida. Ahora xa estamos de novo en Berlín. En Berlín empeza o ano 27 con unhas conferencias que dirixe primeiro a un público xeral
e que logo van cara a un público, perdón, ao revés, primeiro a un público universitario e que logo se estenden ao público xeral. E pouco despois inicia en 1829 a súa segunda grande expedición a Rusia e Siberia. Reparemos un momento neste detalle. Humboldt, un home de 60 anos, que se acalara un notable recoñecemento científico internacional, decide acometer unha expedición dura, miles de kilómetros en carruaxe, para coñecer un novo territorio. Creo que eso nos retrata un pouco o personaxe, non? Tanto nos seus aspectos de búsqueda de coñecemento como tamén de certa pulsión, non? De necesidade, de inquedanza, non? De desacogo. Ben, o resto da súa vida dedica basicamente a elaborar o que é a súa grande obra final, Cosmos, donde reúne o coñecemento científico sobre a natureza da súa época. O coñecemento científico da natureza en base á propia existencia dunhas leis naturais, non? En ese sentido, compre decir que o que nos presenta Humboldt pois é un cuadro da natureza que é diferente ao que previamente, por exemplo, nos tiñan explicado outros científicos. En tempos anteriores, unha personalidade tan relevante como Leibniz nos falaba dunha armonía preestablecida, é dicir, un Deus creador que determinaba o funcionamento armónico dos seres naturales. Para Humboldt, nunca na obra de Humboldt está presente ningún ser superior. El analiza a distintos elementos da natureza, os elementos vivos, non vivos, animais, vegetais, circos de leis físicas, químicas, e esos son os componentes, digamos, que van a tratar de explicar o que acontece, non? É un cambio importante. Ben, Humboldt morre en 1859, con casi 90 anos. Aquí se dá outra circunstancia tamén coincidente, curiosa, non? E é que o ano 1859 no que outro relevante científico, Charles Darwin, vai publicar Orixe das especies. Abre un novo mundo moi diferente ao de Humboldt, onde a armonía xa non é o elemento central que está presente para observar a natureza. Ben, falamos de Humboldt como unha figura universal porque realmente así está recoñecido en todo o mundo. Un pode pasear polo centro de México, DF, e ali está a estatua dedicada a él. Tamén se pode chegar en New York a Central Park e a carón do Museo de Historia Natural hai outra estatua de recoñecemento, e mesmo no centro de Berlín, por poñer outro caso, acompaña co seu irmán Wilhelm as dúas estatuas pois a entrada á Universidade Humboldt, non, de Berlín. A isto podemos sumar pois cantidad de elementos de referencia, nomes de rúas, de topónimos, elementos naturais, reservas, 11 especies vegetais, 7 animais están dedicadas a él, un glaciar, a corriente mariña, un asteroide, etc., etc., etc. Realmente ese reunimento é pleno. E é pleno porque é unha figura que realizou contribucións moi importantes en distintos ámbitos da ciencia e además tamén marcou un estilo, non, de sabio moderno, de sabio demócrata, de sabio aberto. Hai un aspecto que me gustaría destacar antes de rematar, e é que Humboldt fixo moito fincapé na popularización do coñecemento científico. El sempre realizou un especial esforzo por trasladar ese coñecemento ao público xeral. Obviamente falamos do público xeral daquela época, non? Que non quedara constreñido a ámbitos eruditos ou únicamente a comunidade de colegas, non? O que el sabía. En ese sentido foi un precursor, non? Porque uniu a descripción rigurosa con presentar imaxes atractivas para o lector das súas obras, non?
que aínda siguen tendo o seu interese. Despois, claro, pasado tanto tempo, pois nos podemos preguntar sobre ata que punto as súas ideas teñen hoxe algún tipo de sentido, de vixencia. E eu coido que sí, sobre todo certos aspectos. Por exemplo, esa visión global e ao mesmo tempo unitaria, non, do planeta. É dicir, este planeta é un, e o que pasa nun lugar pode repercutir noutro punto. Despois, tamén a aposta pola comunicación entre o coñecemento científico co coñecemento humanístico, o diálogo e o respeto ás diversas culturas, algo tamén moi interesante, non? E depois hai que engadir outro punto, e é que Humboldt é a persona que inicia o estudio científico do medio ambiente. É dicir, el publica en 1807 o ensaio sobre a biografía das plantas, que, por certo, hai poucos anos imos a coñecer en galego aquí, vi que é a única edición que existe en España. Claro, o ensaio sobre a biografía das plantas significa unha nova forma de acceder ao estudio destes seres vivos. Non se trata só do coñecemento taxonómico das especies, sino de como se distribuye, como interaccionan co ambiente. Aí está nacendo a xeografía botánica, aí está nacendo a ecoloxía. Por lo tanto, realmente eso é moi importante, non? E claro, en tempos como estes, non, de crise climática, non, de cambio climático, pois Humboldt se nos aparece como un precursor que hai décadas, hai séculos, nos advertiu xa dos riscos, non, que había con certos comportamentos humanos. Por lo tanto, nese sentido, é toda unha fonte de inspiración. Por esas circunstancias, precisamente, hai poucos anos, creamos aquí o Foro Humboldt Coruña, donde participan pois o Concello da Cidade, a Universidade, a Reserva de Biosfera, o CEIDA e o Instituto José Cornellá de Estudios Coruñeses. Que pretendemos? Bueno, pois, por unha banda, estudiar a figura de Humboldt, pero non tampouco vivila como algo nostálxico ou erudito. Queremos o Humboldt que nos conecta co retos do actual medio ambiente. É dicir, darlle sentido ao que fixo na súa vida, non? Que foi un pouco ese toque de atención sobre o destino que podíamos ter se non tiñamos en consideración toda esa circunstancia, esa armonía, non, na natureza. Por lo tanto, por eso, pues, nos parece importante reivindicar e traballar sobre a súa figura. E, bueno, en tempos tan oscuros como estes, non, de pandemia, de dor e de sufrimento, cuidamos que non está de máis fixar atención en personaxes que trasladan luz, non, coñecemento e unha perspectiva, pois, luminosa sobre todos nós e o noso futuro. E aquí remato. O vídeo foi grabado seguido, sin edición. Espero que lles guste e moitas gracias.